Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis o faladoiro nunha xornada na que se volve falar das protestas dos representantes da frota do cerco, protestas que onte se saldaron con duros enfrontamentos ca policía nas rúas de Santiago. Esta tarde ia ser recibida unha delegación deses mariñeiros polo vicepresidente da Xunta. Encontrou que 4 dos 6 presentes abandonaron por estar presente a conselleira do Mar, Rosa Quintana. Bueno, o delegado do Goberno xustifica a carga policial que se produciu onte. Di Samuel Juárez que hubo actitudes moi violentas por parte de algunhas persoas e actitudes imprudentes por parte de algún deputado. De todo isto falouse, como non, na sesión de control que se celebraba hoxe no Parlamento, falouse disto e tamén da corrupción e da situación no Concello de Santiago, situación límite a xuizo de Ague e do BNG. Di Feijóo que apartará os cargos do PP cando haxa medidas cautelares, algo que non ocorre no caso dos concelleiros imputados en Compostela, e dicía tamén que este mes se aprobará un código ético que, entre outras cousas, prohibirá ou restringirá os regalos na administración. Bueno, sesión tensa no Parlamento na que se volvía a producir unha expulsión, neste caso a do deputado de Ague, Juan Fajardo. Toca falar tamén da situación en Ourense tras a imputación de 9 políticos, un técnico e 3 empresarios por unha decisión tomada no 2008. Deses imputados, 3 permanecen na corporación, entre eles o actual alcalde. Estes son os temas, estes e algún outro, a ver como imos de tempo. Connosco están hoxe o profesor Luís Caramés, catedrático de Economía Aplicada na Universidade de Santiago. Que tal, Luís? Hola, que tal? Benvido. O abogado Xoán Antón Pérez Lema. Que tal, Xoán Antón? Hola, que tal? Benvido. E a xornalista Carla Reyes. Hola, Carla. Benvida tamén. Gracias. Bueno, temos moitas cuestións das que falar e moito en relación co ocorrido cas protestas dos representantes do sector do cerco. Houbo incidentes violentos como, bueno, pues, os composteláns puidemos ver onte mesmo esa carga policial da que falaba eu na presentación. 5 representantes destes mariñeiros que se pecharon no Parlamento pedindo ser recibidos por Feijóo. Dicía a conselleira Bea Mato hoxe que foi unha tentativa de asalto ao Parlamento, eran palabras que utilizaba ela. Había esta tarde esa reunión co vicepresidente Rueda da que se ausentaron algúns dos representantes. Se vos parece, para empezar, imos escoitar o que se dicía hoxe nesa sesión de control na Cámara Galega. Interveñen o deputado Méndez Romeu, portavoz socialista, e escoitamos despois a resposta do presidente Feijóo. De verdade pensa que onte estaban nas rúas de Santiago 3.000 cidadáns para ser apaleados? De verdade pensa que non tiñan nada mellor que facer? Hoxe está aquí a conselleira para aplaudilo a vostede, pero abaixo está a xente agardando unha resposta. Así é como se xestionan os problemas do país. Señor Feijóo, algo máis de respeto. Vostedes asinaron un acordo que favorece a unha minoría en desprezo da maioría. E se quere coñecer os detalles, reciba vostede mesmo o sector. Que é o que lle están pedindo? O Goberno estivo e estará coa xente do mar. Entre outras cousas, señoría, porque a maioría da xente do mar confiou en este Goberno. E a maioría da xente do mar sabe que un dos problemas do mar e das capturas neste momento é a pésima xestión do Goberno socialista durante 8 anos en Madrid. Pois é o que se dicía hoxe no Parlamento, está o tema das peticións dos mariñeiros e este tema da carga policial. Bueno, hai moitas cuestións que comentar. Unha primeira impresión sobre o que vemos percibindo e vendo estas últimas horas. A ver, Carla, por exemplo, a túa sensación despois destas horas de incidentes. Con las últimas informaciones que tenemos sobre la mesa de esa reunión de la que al parecer se fueron 4 de los 6, entiendo, representantes del sector que estaban en esa reunión con el vicepresidente Rueda, a mí me parece una actitud exagerada el hecho de levantarse de una reunión
porque esté la conselleira presente, porque le están exigiendo unas disculpas, ¿no? Me parece que es situar el problema donde no debería estar, a priori, quiero decir. Yo entiendo que si la gravedad de la situación es tal como parecía serlo ayer, entiendo que lo que quieren es sentarse a negociar, porque es la única alternativa que hay. Es decir, lo de ayer no conduce absolutamente a nada. Es decir, yo no creo que la utilización de esa violencia callejera, la quema de contenedores o el lanzamiento de piedras, el enfrentamiento con la policía, con las fuerzas de orden, vaya a suponer realmente, con eso se vaya a conseguir una cuota mayor en pesca, ¿no? Ese es otro problema. Entonces yo creo que hay que separar las cosas. Si realmente la situación es, como decían los marineros ayer, tan crítica, no hay que levantarse de esa mesa. Por ningún motivo, porque el gobierno le está tendiendo la mano, le está abriendo las puertas para una posible negociación, incluso Madrid está abriendo las puertas. Yo he escuchado al secretario de Estado hoy a mediodía que decía que bueno, pues que se podía sentar a hablar, por lo tanto se están abriendo las puertas para negociar. Dar un portazo porque está la conselleira presente, bueno, me parece exagerado. Piaches, pois empezamos por aí, por aí. Tarde piaches, digo, refírome da conselleira, tarde piou, porque a conselleira hai exactamente 5 días ou 6 dixo que o sector do cerco era un sector que estaba dividido e que o problema non era do goberno, que era do sector, e que non tiña pensado modificar a cota, que o reparto de cotas estaba moi ben. No, ao mesmo tempo temos un goberno vasco onde hai 48 barcos en vez de 155, pescan 1000 toneladas por mariñeiro, non 4.000 toneladas por mariñeiro, como pescamos en Galicia, con 155 barcos, acadan máis da metade da frota, mentres Galicia era máis que acada o 23% desa cota. Por tanto, hai un problema de falta de defensa dos intereses do sector e unha cousa que é moi propia deste goberno, que levaba moito tempo sin facer. Bueno, outro día indo fixo Maneiro, o secretario xeral do Mar, mira, co sector mesiloeiro, que o sector mesiloeiro non sabía onde iba. O sector mesiloeiro está perfectamente organizado e ten un consello regulador que representa prácticamente a todo o sector. Este goberno ten a obsesión de que a culpa teñen aos armadores, os empresarios, os produtores, os mariñeiros. A culpa non a teñen eles. E aí hai un problema de que, por exemplo, Euskadi e Cantabria teñen gobernos que defenden Cantabria co pequeniña que ten a mesma cota de sarda que o goberno, que todo o sector productivo galego, ¿no? Entón, claro, non solamente sexa un problema de que o goberno non defendera, e a Consellería de Medio Rural e Mar non defendera o sector, é que a propia conselleira chegou a alcumar o sector de revoltoso, de que non sabía o que quería. É dicir, a propia conselleira púxose en fronte ao sector, e aí temos, Carla, acabamos de velo, 4 de 6 representantes. Claro que hai algún sector minoritario e tamén no reparto interno da cota, tamén, non olvidemos que en diciembre firmaron. Firmou unha minoría. Bueno, entón, por eso eu considero que neste caso o presidente e o vicepresidente, que son os únicos interlocutores que ten o goberno, non, de alguma maneira por riba da conselleira, deberían tomar, de algún xeito, polo menos encarreirar esta parte da negociación tan complicada, encarreirala a eles, e logo xa seguirá a conselleira se é que non ten que dimitir antes, non? Pero logo podemos falar do tema da orde pública, que tamén logo seguimos por aí. Os planos, non? O plano máis de fondo e o plano da resposta policial. Bueno, eu non coñezo moito o programa do sector, non? Pero así por riba, polo que puden ler, o que iba seguindo das informacións destes días atrás, eu creo que hai bastante confusión na opinión pública, é dicir que por un lado nos di que asinaron un acordo a finales do ano pasado. Uno non entende moi ben se asinaron un acordo como é que agora están tan en desacordo, non? Logo tamén está o tema da representatividade dentro do sector, porque por un lado hai asociacións, por outro lado están as confrarías, que, bueno, pues as confrarías son como son, aí hai todo mesturado, no outro lado están só os empresarios, e logo, como acaba de dicirse agora, este desequilibrio, un certo desequilibrio nas flotas, por exemplo, do País Vasco e da galega, pois eu non sei se estou vendo no momento en que todo estaba máis libre e non había cuotas, ou realmente o resultado final para as distintas autonomías que están implicadas neste asunto pois deriva de maior presión política ou non. Por lo tanto, eu creo que aquí se impón un diálogo que a min o que me parece moi raro é que haxa que esperar
a que ocurra todo isto, en vez de telo previsto, sobre todo sabendo que non somos un país onde a pesca é unha actividade non só tradicional, sino que ten unha importancia moi grande dentro da propia economía, da propia sociedade, non? En algúns lugares do país moitísima importancia. Respecto á carga policial, eu parto da base de que hoxe as forzas de policía son as forzas democráticas e, por lo tanto, obedecen a mandos democráticos, etc. O que ocorre é que sempre esta actuación ten que ser proporcionada. Eu non sei se foi proporcionada ou non. Claro, a un lle pasan cortes de o que pasou, e claro, fica moi sorprendido, non? Pero claro, eu non coñezo todo no seu conxunto. Por exemplo, a mí me parece pois pouco acertado o deixar tamén, deixar que a cousa se estenda por toda a parte nova da cidade, sen acotalo, etc. Había outras manifestacións, por certo, non? Claro, alcaldes, outra de preferentistas. En fin, non sei se eso estaba completamente, adecuadamente estudiado, non? 2 años o 3 años manifestándose y nunca ha habido este nivel de violencia, ¿no? Fueron disoltos en Sotomayor, a Paus y en Pontevedra, a Paus. Pero quiero decir que llevamos 2 años viéndolos en Santiago y jamás hemos visto quemar contenedores. Por eso están chegando sancións e multas todos os días a preferentes. É evidente que as forzas do orden público non son un conxunto de ONGs, irmáns da caridade que están ali. Pero eu creo que hai unha certa distancia, sen media provocación, Claro, pero hai todo hai un problema no modelo policial español, por exemplo, o profesor Carlos Amoedo ten estudiado, non? Que un dos problemas do modelo policial español que nunca se normativizou cales son precisamente esas medidas proporcionadas, que, por exemplo, a policía bávara ten eso moi ben regulado, non? Como moi automatizado. Por tanto, sempre dependes da discrecionalidade dun mando político, que neste caso o delegado do goberno, e dun mando policial que exercería probablemente o comisario ou a persoa que estivera á fronte do dispositivo. Eu creo que onte, e efectivamente non o estudiei a fondo, pero onte, por exemplo, parece, polo que contaba informacións de prensa, que non era o peor momento de tensión cando se decidiu a orde de cargar. En segundo lugar, que logo se produce todo un conxunto de carreiras, creando un grave risco para persoas e propiedades. As cafeterías, os colexios, os nenos pequenos que volen do colexio, non teñen por que soportar as consecuencias de incompetencia do delegado do goberno. Nese sentido. E logo unha terceira cuestión que me pasa... Carla lo de outra maneira, a ver que remata Xoan Antón e logo Carla xa retruca o que tira. Remato simplemente, e creo que non só é culpa, evidentemente, dos mandos policiais. Hai unha pequena minoría dos 3.000 que estaban manifestándose que eu creo que tamén perderon as formas. Pero eu creo, e enlazando con isto, eu creo que os mandos políticos teñen que estar aquí. Eu por eso creo na Policía Autonómica e creo que a seguridade cidadá tiña que ser unha competencia da Xunta de Galicia, porque agora estaría respondendo Rueda no Parlamento. E seguro que a próxima vez habería unha posición máis proporcionada, porque se a policía son os veciños, sí que porque se eu si son leonés ou si son de Ciudad Real me preocupa un poquinho menos que si son os meus veciños ou os meus curmáns. E se o meu mando é o vicepresidente da Xunta, conselleiro de Presidencia, o conselleiro de Interior, saberías como andaba moito máis finos. Por exemplo, hai casos que tamén o desminten, pero eu creo que a proximidade sempre garante mellor trato cidadán. A ver, que Carla o ve de outra maneira. Con respecto a, pero brevemente con respecto a esto, porque realmente no creo que el kit del asunto realmente sea la violencia callejera de ayer. Felizmente no tenemos grandes heridos, ni muchos detenidos, ni las cosas fueron a mayores. O deputado Benegá, ferida, non? Denunciaba a Monse Prado un golpe nunha perna cando mediaba para... Yo la he visto esta mañana perfectamente en el Parlamento, o sea, que herida creo que no está, ¿no? Yo la vi intervenir en el Parlamento esta mañana y estaba en perfectas condiciones. Pero bueno, o delegado do goberno que foi imprudente, que é outra cousa que tamén podemos comentar. Fue imprudente porque se metió en medio, claro, evidentemente los policías pues no saben quién es y a lo mejor yo lo que he visto es que la han empujado, recibió un empujón. Bueno, de todas maneras... De verdad, solidarízome totalmente coa actuación de Monse Prado, non así coa actuación de BNG que abandonando o pleno, que eu creo que foi un erro, pero... A ver, Carla. A mí lo que me parece es que la responsabilidad del delegado de gobierno es mantener el orden.
esa es su responsabilidad y es su obligación. Y en este caso lo que hizo fue mantener el orden en Santiago, intentar mantener el orden e intentar disuadir a los manifestantes. Creó una situación peor, bueno, porque creó Déixenche falar, sí. Entonces creo que simplemente, bueno, ante quema de contenedores, lanzamiento de botellas, lanzamiento de piedras y de adoquines, pues me parece que no me parece desproporcionada la actuación de la policía. Dicho esto, me gustaría más volver al contenido del asunto. Vamos a ver. España lleva más de 20 años bajo una regulación del sector pesquero, más de 20 años llevamos con esto, ¿no? Es decir, desde hace más de 20 años estamos hablando del límite en las cuotas, no hay para todo el mundo y no hay para todo el mundo al mismo tiempo. Es así, es decir, no es infinito la capacidad de regeneración de las especies marinas. Gran Bretaña en estos momentos tiene una cuota de 250.000 toneladas. Gran Bretaña. Irlanda tiene una cuota de más de 100.000 toneladas. España tenía una cuota de 29.000 toneladas que ha sido reducida por multas por exceso de pesca a 20.000 más o menos toneladas. Eso es lo que tenemos. Eso es lo que tenemos. ¿Por qué? ¿Por qué tenemos eso? Pues tenemos eso por criterios que se han pactado en la Unión Europea. Tenemos eso por criterios de pesca que se han pactado en función pues, de la industrialización de ese sector, cuando en España no es un sector potencialmente industrial, es un sector pues, más dedicado al consumo directo del usuario, mientras que en el resto de Europa, como puede ser Noruega, Dinamarca, incluso Alemania, estamos hablando de pesca industrial y para otros fines que no son directamente el consumo. Entonces, yo creo que también es verdad que la responsabilidad política es la responsabilidad política de España en su conjunto ante la Unión y de empezar de una vez por todas a negociar o renegociar el futuro del sector, porque evidentemente este problema no es un problema aislado. Es un problema general de una cuota que está repartida de la manera que está repartida. Quiero decir, la diferencia entre lo que tienen los ingleses y lo que tenemos nosotros es fundamental. Entonces, por favor, podemos seguir hablando durante semanas sobre quién tiró la piedra y si hay un herido y si la diputada Montse Prado tiene un esguince o tiene un... Podemos seguir hablando de ello, pero el problema real es este. Es un debate interesante porque los gobiernos... A ver, Luis... Me parece que son dos planos distintos, ¿no? Es muy oportuno lo que acaba de traer a colación de las multas, porque justamente hubo una sobrepesca en este asunto, ¿no? Como consecuencia de esto, pues pásase a regular a competencia estatal. Por lo tanto, eu creo que nesa regulación ten que haber unha negociación e a presencia tamén das comunidades autónomas na defensa dos seus intereses. E ao final ten que haber, como sempre, un acordo onde non poden ganar todos o máximo que querían gañar, non? Eu volvo a repetir, penso, sin telo estudiado a fondo, que hai bastante desequilibrio neste asunto entre o País Vasco, por exemplo, Galicia. Dame impresión. Pero por los criterios que se aplican, Luis. Pero os criterios se acordan. Claro, los criterios se acordan, pero están acordados. Están acordados y están aceptados. Pero vamos a ver. Luis, aplica ese criterio tonelaje máis que criterio mariñeiro, cual é unha injusticia e aparte unha inconveniencia. Os criterios se acordan e se aplican os criterios, pero antes de acordarse podense acordar outros criterios. Por lo tanto, ese é o asunto. Eso supone un consenso. Vale, por eso vou a eso. Se hai consenso, se non hai consenso, pois temos este problema. Ahora, que as cousas veñen de atrás, non veñen de claro, repente. é que aí está que, vamos, eu creo que abristes o debate dunha maneira moi oportuna sobre unha realidade, unha obviedade. O Estado español é un Estado que non lle preocupa a pesca, o Estado español é un Estado que non é marítimo, non considera que o mar sexa importante. Cando foi a negociación, isto sabe moi ben o profesor Caramés, no? Cando foi a negociación de ingreso no ano 84, priorizaronse as producións mediterráneas, a construción naval, o complexo mar-industria, da pesca, o marisqueo, a acuicultura, a propia cuestión gandeira ou agrogandeira en Galicia non eran preocupantes, porque o que interesaba era resolver o problema do aceite, da laranxa, recibir as subvencións a esa estrutura latifundista de propiedade típica de Castela e Andalucía, e iso foron as prioridades tanto do señor Felipe González como de Aznar. Hombre, tenía su electorado, señor González. Foron os que marcaron. E resulta que efectivamente xa de aquela os partidos
partidos galeguistas defendían no 89 a transferencia do ordenamento pesqueiro, porque era fundamental non solamente ordenar na liña de cabos en aguas interiores, sino o ordenamento pesqueiro leválo a mar. Por que? E precisamente desde que chegou Zapatero se podía ir aos consellos de ministros, un representante autonómico, pero que o esencial é que Galicia poida participar no deseño, Galicia como calquera país marítimo de Europa, poida participar no deseño das políticas europeas de pesca, porque nós sí que sabemos pescar e ademais sabemos transformar. Pero para España isto non é un objetivo fundamental. Tamén unha cosa que sería interesante é que o sector se poña de acordo entre eles. Tamén, eso é fundamental. Pero bueno, pensemos, ahora tamén outra cuestión, aí sí que a Xunta ten responsabilidades, as confrarías de pescadores é unha institución que ven da época do franquismo, que mestura armadores con mariñeiros, con mariscadores a flote, con mariscadores a pé, que funciona cunha especie de colexios, non? Que se o grupo de mariscadores, que se o grupo de mariñeiros, o grupo de armadores, e agrupacións, chamanlle, non? E eu creo que neste momento realmente a representatividade estará na organización da produción, nas organizacións de produtores, por exemplo, no caso do Mexillón, nas cooperativas, no Consello Regulador do Mexillón, e no caso do cerco, na Asociación Galega de Cerqueiros, que agrupa os armadores, a ver, Carla, que son os titulares de unidades económicas. Unha última matización. E que outro corporativismo franquista, non? Unha última matización con respecto a ese... E confrarías que están sin facer eleccións, en moitísimos casos, con órganos prorrogados e lo tempore. En moitos. Unha última matización con respecto a ese acuerdo al que se llegó a finales del año pasado. Los criterios que se aplican son los criterios que estaban pactados. Evidentemente todo es negociable, ¿no? Y las negociaciones suponen pues una relación de fuerza y de influencia, ¿no? Eso es evidente. Pero ojo, que el propio sector vasco cedió a Galicia un 2,5 toneladas para el año 14 y 15. O sea, que incluso le correspondía al sector gallego menos. Y se firmó a regañadientes, pero se firmó. Y se firmó precisamente porque los vascos cedieron esa parte. Y se firmó. Que luego se hayan echado para atrás es otro asunto, pero claro, hay un marco, esos criterios, pero por arriba, hay un criterio histórico, son complejos, pero hay un criterio de compensación histórica para el País Vasco. Con esa cota a frota cerqueira galega non vive, non sobrevive. Bueno, temos que ir case a publicidade, pero no plano máis político pido vos en 30 segundos que me digades, antes apuntaba a Xoán Antón que non lle pareceu aceptable que onte marcharan do pleno representantes de AGE e do BNG. No voso caso, Luís e Carla, que pensades? Luís, ti, por exemplo. Respecto a que marcharan do pleno os deputados de AGE e BNG. En fin, podes estar... Hai moitos parlamentos que xente se levanta e se vai, outros non se van. En fin, eu creo que os parlamentarios, salvo que ocurra algo realmente grave, que endirixe as sesións perda o sentido, en fin, pois debían de estar ali. Penso eu, que é mellor estar que non estar. Casos de violencia ou coacción, vamos. A ver, yo creo que el lugar de los diputados es el hemiciclo, ese es su lugar y es ahí donde tienen que defender sus políticas y sus criterios. Lo otro me parece demagogia pura y simple, es decir, lo que no se puede es estar utilizando el hemiciclo y al acto seguido bajar y colgarse la medalla o ponerse para hacer la foto con los manifestantes. Eso no me parece serio, ¿no? Es decir, el Parlamento está para algo y estos diputados han sido elegidos como representantes del pueblo para estar en el Parlamento, no para estar en la cabeza de las manifestaciones en la calle. Había 1,5 millón de persoas dentro representadas, había fora 3.000. Sí que, vamos a ver, os deputados son elegidos para todo. Os deputados son elegidos para todo, para estar no Parlamento e se queren e consideran que deben estar nas manifestacións coa pé da ciudadanía ou non deben estar, eso é a súa escolla e o seu responsabilidade política. Creo que hai que ter tamén, o diputado evidentemente que non pode ter unha atitude violenta coa policía, pero a policía tamén debe ter unha atitude respetuosa cos representantes da ciudadanía. A presentación dun carné de deputado automáticamente debe facer que ese funcionario, salvo que o deputado ou parlamentario estea creando un problema de orde pública, nese momento, se a intención é de mediación, ten que tratalo como representante da ciudadanía que realmente é o seu xefe nese momento, porque os parlamentarios representan os cidadáns, e os cidadáns son os que mandan. A ver, Luís. O que eu queria dicir é que este é un tema controvertido, porque é evidente que un diputado está revestido da súa función, da súa representación, e, sobre todo, no exercicio da súa función. Cando o diputado sale porque supoño que quere mediar, que quere arranxar,
O que non pode ser é que o diputado se sume tal, non? E ao mesmo tempo, polo tanto, eu diría o delegado do goberno, porque hoxe fixo unhas declaracións coas que non concordo en absoluto. No, tampouco. Es que en la calle es un ciudadano más, por No, supuesto, señor. es un ciudadano más, Sí. claro está, pero debe ser un diputado. Claro. E en función de que é diputado, el, aí, frente ao Parlamento, se sale, ten que tratar de axudar a que as cousas non vayan a máis. E para non ir a máis, pois fala con uns e fala con outros. Claro, Eso non quere dicir Pero, que Luis, chega o diputado e entón hai que mallar nel porque se puxo diante. Non, ningún diputado tampouco se pode poñer a facer o que fan os que queiman os ¿No te contenedores. parece que también el diputado tiene una responsabilidad ante el Precisamente, propio Parlamento estou de falando da defender súa la entidad? Estou falando da súa Claro, responsabilidade. pero su vamos a ver, responsabilidad actuar es con ante el responsabilidade. Vamos a Parlamento. ver, eu aparte coñezo eu a Monse Prado coñezo Moi moito. brevemente todos, Coñezo eh. moitísimo menos, pero sei Paco Jorquera é unha persoa que precisamente non é unha persoa que vaya buscando complicacións, é unha persoa que E tivoas, non? que por Na carácter Coruña. é unha persoa de mediación, de consenso. Ben, moi ben, pois o que fixo foi como eu vin facer na Coruña no despeso da famosa Áurea ou Aurora, aquela señora que estaba no centro naquela vivenda, pois o que fixo foi de alguma maneira actuar como forza de interposición, como representante parlamentario que pode decir ante a perspectiva, por exemplo, porque eu non sei tamén se é moi conveniente utilizar forzas policiais totalmente alleas ao país e á cidade. Porque claro, eu evidentemente a mí se me soltan en Toledo despois de facer unha viaxe de 300 km, pois como mellor non estou nas mellores condicións, non? É dicir, eu creo que a policía hai que utilizala. As forzas policiais deben ser de proximidade, deben ser de disuasión, deben ser de prevención. Que saiban quen é Paco Jorquera, non? E só utilizar a forza como último recurso. É evidente que no Parlamento non pode entrar unha turba, non pode entrar, pero antes Y sobre todo lo que no puede hacer un pero antes de diputado es disparar- invitar a esa pero turba a antes de- entrar. pero Eso antes de es disparar, no, invitaba, irresponsable. creo que se falaba de 5 persoas, pero bueno, pero antes de que se poida producir unha situación peor, e eu creo que anden correndo os nenos, as mulleres, os homes, por dúcias, por centos, polas ruas de Santiago, nun momento no que todas as nenas e nenos están volvendo de clase, porque eran as 4 e pico, 4 e media, 5 da tarde, que os comercios están abrindo. Eso é moito peor que a situación que podía perfectamente controlar a policía xusto na versa do Parlamento. A ver que temos que ir a publicidade. Luis e Carla, moi brevemente sobre este asunto. Non, simplemente decir que tamén, cando as manifestacións están organizadas, veñen grupos sindicais, ou neste caso de confradías, ou que sexa, pois tamén deben encuadrar a súa manifestación e, por lo tanto, tratar de garantir que a De hecho, cousa modificaron que se completamente produce la pacíficamente, manifestación, ¿no? porque la marcha no estaba previsto que fueran al Parlamento, estaba previsto y autorizada para que fueran de la Plaza del Obradoiro a la Xunta de Galicia. El cambio fue en el momento mismo, quiero decir, vamos a ver, con todos los respetos al ejercicio democrático de la protesta y de la movilización social, estamos en un régimen democrático en el que para manifestarse hay que cumplir ciertas reglas, ¿no? Y creo que esas reglas ayer, muchas de ellas, fueron sobrepasadas por los manifestantes. Luis, sí, 5 segundos despois. rapidamente. No, simplemente eu creo que eu vino tamén no Gamonal, vímolo en Ceuta, vímolo en Madrid moitas veces. Eu creo que este goberno Rajoy está empezando a perder o control da rúa. É dicir, a situación a nivel de seguridade cidadá, de orde pública, é manifestamente desexable. Está empezando a ter que utilizar mecanismos que supoñen risco, que está creando o goberno risco para a súa cidadanía na rúa. E eu creo que isto é moi grave, sobre todo nunha situación de crise económica. Eu creo que tamén hai outra cousa que como xa sabemos, por lo que está pasando, a corrupción, todo isto, non? Pois eu creo que a política e os políticos perderon moita credibilidade e, polo tanto, a xente pasa máis a cuestións directas, cree menos nos parlamentos, etc. Polo tanto, é responsabilidade dos políticos volver a gañar ese respeto, esa función, porque eu creo que vamos moi mal así. Bueno, está francamente interesante, pero temos que facer pausa para a publicidade e a voltimos falar de corrupción, outro dos asuntos da semana, do mes, do ano, así que nada, facemos un pequeno descanso e volvemos de contado.